Febreiro trae consigo o entroido e iso notase xa non só coas festas, senón tamén nas panaderías e pastelerías. As filloas e as orellas xa están sendo as protagonistas nos escaparates, dando así paso a esta celebración. Xa estamos en febreiro e con el chega unha das épocas máis esperadas do ano, a tempada de entroido, un tempo marcado pola festa, a tradición e tamén polos doces típicos destas datas. As filloas e as orellas de entroido comezan xa a encher os escaparates das panaderías e pastelerías de toda Galicia. Poñémolo como sobre 15 días ou uns días antes, para que a xente se vaya facendo a idea e degustando xa. Aínda que as celebracións principais terán lugar nas vindeiras semanas, son moitas as persoas que non queren esperar e que xa están a mercar estes produtos, sobre todo por tradición. No caso de vainilla e jengibre, este local de Portosín ten moito éxito no que ás orellas se refire. Sí, suelen ter, sí. As orellas sobre todo. E agora a verdadeira cuestión é que teñen estes doces para que triunfen tanto. Bueno, pois a súa masa finiña, unha masa finiña con un sabor a limón e a naranxa, e que están moi boas. E ao igual que se acerca o entroido, tamén o fai San Valentín, algo que os locais notan pola demanda de produtos como tazas ou doces para facer agasallos. Sí, tamén facemos cestiñas e tazas con chocolates e con bombóns, e tamén facemos tartas de nata con fresas en forma de corazón, tamén moi ricas. Unha tradición que se mantén viva e que un ano máis enche de sabor os días previos ao entroido, demostrando que a gastronomía segue a ser unha parte esencial da nosa cultura.